O Bloque Nacionalista Galego denuncia unha vez máis a falla de transparencia no proceso de reapertura das minas de Sanfins, unha vez que a explotación ven de ser adquirida polo grupo australiano Rafaela Resources. Os nacionalistas queren saber a que se debe o cambio de criterio da Xunta, que agora si ve prioritario o previo informe de impacto ambiental. Vamos a pedir explicacións ao Parlamento Galego e máis ao Concello de Lousame mañá no pleno para que nos explique a alcaldesa cal é a situación que cambiou e que mudou para que agora sí digan que se necesita este estudo, que nós levamos demandando tanto tempo, e que sin este estudo non se pode facer ninguna das actuacións que teñen pendente, ni tampouco o baileirado da agua, e que nos digan dunha vez por todas e nos recoñezan que os informes de Augas de Galiza son negativos e son perxudiciais para o marisqueo da nosa zona. Nós queremos saber a que se debe ese cambio de criterio, se é que houve un cambio de criterio, non realmente, se é que van a levar a cabo ese estudio de impacto ambiental que nós e os técnicos da Xunta consideran absolutamente imprescindível ou non o van facer. O BNG tamén quere que a Xunta lle exixa a nova adxudicataria que se cumpran todas as garantías no proceso de reapertura de explotación mineira, incluindo os avais necesarios que cubran calquera posible incidente que puidera producirse no futuro. E exixa, entre outras cuestións, os avais que garantan que calquera cuestión que poda pasar, calquer imprevisto, intencionado ou non, que poda haber nas minas, que haxa efectivamente un aval con que cubrilo. Non nos podemos arriscar en ningún momento a que o estado que en este momento teñen as balsas ou o tratamento dos residuos que conteñen, que non sexa o axeitado, ou mesmo o peche da actividade sin ningún tipo de compromiso por parte da empresa, repercutan, por un lado, no erario público, é dicir, en riba de todos os cidadáns e cidadás, ou por outro, e o que sería aínda moitísimo máis grave, que haxa consecuencias medioambientais desta actividade que repercutan na ría de Muros e Noia, tal cual como están repercutindo xa na contorna da propia mina e xa o dixemos moitas veces.